Este é o barro de Bonxe e este é o de San Lorenzo. Entón nós temos que mesturar todo, botarlle auga, esmagalo ben e amasalo. Entón facemos isto, que é o que torneamos, vale? Este é o torno de té, que era o que traballou o meu pai. Eu agora teño aí tornos eléctricos, pero este é o antigo. Entón aquí, isto hai que movelo co pé, e aquí era onde se facían os cacharros. Sabes que usamos tamén un cacharriño con auga, un sedal para cortar, que antes era un fío, a canadeira, que é unha peza de madeira que se utiliza para pulir, e este é o barro blanco co que decoramos as pezas de Bonxe. Porque sí que é verdad, eu sí creo que está perdido. Sei que vai a estar mentre eu os teña, porque eu sí que sei que vou a morrer alfareira, non? Eso teño claro. Pero eu que non me podo comprometer a que isto siga, é que iso ten que salir de outra xente que queira ser alfareira, que supoño que sí que terán que estimulalo dunha maneira, porque eu penso que se houbera algún tipo de estimulación, non sei, me parece un traballo bonito, e un traballo que se te engancha, que eres bastante feliz. Pois nada, co torno é unha técnica que é bastante rápida, o que pasa é que leva un pouquinho de tempo controlalo ben, non? Para facer un bon oleiro, dice meu pai que se necesitan 5 anos, polo menos, traballando. Bueno, esta é a parte máis bonita do oficio, non? O de tornear, porque o de facer o barro, arreglar as pezas, cargar o forno e todo eso, pois é máis monótono e é un traballo que non ten. Sin embargo, aquí, pois, sínteste un pouco máis importante, porque estás dominando a pasta, estás facendo unha cousa que, bueno, é máis creativa, non? Eu estou moi orgulloso, porque pensei algún día que se acababa isto por todo completo, porque esta tamén estaban dudas, pero despois animouse, e estou moi contento porque claro, vía que aquí non quedaba xa naide, e agora eu vexo un complexo que eu espero que os que están, os que veñan, que se debe facer unha cousa para que haxa xente que aprenda, que non morre isto. Non sei se me explico ben. Entón, o barro daqui de Bonxe sempre tuvo fama de ser moi bon po contido de líquidos, era pa auga, po leite. É un barro bon para iso, non? Unha outra das identidades é a decoración con gobe este blanco, e esta, a media luna. Que a xente que ten que apreciar o valor da peza feita a mão, individualmente, o valor do oficio. Entendes? Porque é que senón nós non podemos competir cos chinos. Entón, o valor que temos é iso, o de facer peza a peza, con todo o noso cariño, preparar a pasta, todo ese proceso é o que lle dá a diferencia a peza. Esta é a amo do viño, que esta é moi antigua, non? Eu fixen xa reproducións dela, pero esta é a verdadeira amo antigua, unha pezoneira para sacar as mulleres o leite dos peitos, cando tiñan moito leite, entón aquí puñas unha ventosa, e por aquí salía o leite, Xa te digo que había solucións para todo. A xente ven buscando, pois eso, ao mellor pídenche un xogo de café, que antes non se facían, para regalar, ou unha vaixela tamén, que teño feito deso, pois ao mellor xogos de chupitos, que antes tampouco se facían, hai que facelos, regalos de empresa, regalos para bodas, de detalliños, e agora teño que facer, bueno, casi o que me pidan.
unha das ilusións miñas é, eu quero facer un pouco de museo, é precisamente para que a xente veña aquí, vexa un pouquiño o proceso todo, vexa de onde vimos, onde estamos e hacia onde podemos ir. O sea, que é algo cultural, é unha base etnográfica, é como, eu digo, pues, como os coceiros ou como as cantigas, é unha maneira, reflexa unha maneira de vivir, non? De outros tempos, pero que se pode adaptar, pero si conservando o método de traballo, porque é o importante aquí, a artesanía é o que ten, é a peza cuidada, con mimo, peza a peza, de unha maneira individual, e se empezamos a introducir cousas semi-industriales, pois xa deixa de ter ese valor. Eu, desde logo, non estou disposta a facer eso. I have to tell you just how I feel. I won't share you with